hai que felicitar a organización, porque a verdade é que están moi ben montados, xa desde a idea repetida nos últimos anos de afondar na tradición, de importancia histórica, na historia de Galicia e tamén na historia da literatura de Illa San Simón para entroncarla ca actualidade. Entón, en fin, que a nivel organizativo hai que aplaudirlo como a todos os anos. E pois hai varias cuestións positivas, moi especialmente positivas para a literatura galega. Por unha banda, o feito que salientaron os diferentes xurados da importante participación e tamén o difícil que foi conseguir o designar o premiado en base destas categorías, non? De feito, recomendar a súa publicación de varias obras que finalmente resultaron galardoadas, o cal, por unha banda, tamén nos amosa que, a pesar das dificultades que ten a literatura galega para darse a coñecer no propio país e das dificultades que ten a nosa lingua, pois, a pesar diso, continua a haber a ansia dun pobo por querer seguir existindo e querer seguir soñando a través das palabras. Iso é moi, moi positivo. Despois tamén é positivo, claro, hai que salientalo, que son uns premios que son moi reivindicativos, é certo, tamén porque a situación na que nos encontramos obriga que boa parte dos gañadores ou das actuacións pois que teñan que pedir a palabra para defender o noso idioma, porque algo que non podemos esquecer, que falta aínda un apoio maior por parte dos poderes públicos, no de maior, en fin, xa se entende que pode ser case un eufemismo cando digo apoio maior, porque a veces o que falta é propiamente apoio para que os autores e autoras galegas deixen de ser estranxeiros na propia patria, para que saibamos o conxunto da sociedade galega o valor do que se está a construir e a crear nestes momentos no noso país. Neste inverno tan longo, non quero esquecer o teu respirar morno. Soño comencer, noite xa teño abondo. Cargo meu pincel, busco acordo teu.